estás ti, Susana? Teño que comenzar eu. Ola, estamos así aquí as dúas soas ante os perigo, sin... Mola que non temos aquí mediadoras, vamos falar a que nos pete, non? Aquí Teresa Moure máis eu. Traemos os nosos novos libros, os dous con Cuarto de Inverno, Atrevida Editora. Acho eu, non sei que opinas ti. Teresa ven con Sopas New Campbell, delgadiño, fácil de ler, asequible, non? Para min, digo eu, que podedes ler estupendamente. Algo terá que ver aquí co señor Warhol, non sabemos, non? E aquí tamén chega tamén Superules, que máis gordo, máis difícil de ler. E... sí, máis perto, non? Non sei por onde queres comezar, por si... Non sei, bueno, creo que habería que comezar agradecendo que estexades aquí en medio deste frío e en medio do COVID, ¿no? E evidentemente agradecendo a Cuarto de Inverno, que sí, concordo con Susana, que é unha editora atrevida, xoven e atrevida, ¿no? Como debe ser. Porque non é nada fácil editar neste país, nunca o foi, e é menos fácil ou moito máis difícil editar nestas condicións. E estes dous libros saíron neste momento complicado, neste momento de falta de presentacións, de falta de actos, de falta de pele, de falta de eventos. Así que só con esa forza e ese traballo adicional e ese entusiasmo que eles colocan, sería posible que estivésemos aquí, non? E penso que sí que son os dous libros asequíveis e fáciles de ler. A min o que me chamou moito a atención cando lín o Superulex, porque Sopas New Campbell lino antes, non? Era que parecía como se a editora nos tivese encargado unha serie de temas. Ala, tomade este fío, non? Collede protagonistas femininas, tratade un pouco aquela cuestión animal, tratade un pouco mulleres que crean como grandes genealoxías ou novas genealoxías. E con esos temas ide desenvolvéndoos, como unha redacción escolar. E entón Susana e eu, a obedientes, collemos o fío e tiramos. Mas non foi así. A verdade é que non nos puxeron, foi totalmente casual que coincidísemos. A min encargáronme, a min fixeronme unha encarga, o que pasa é que non lle obedecín. Tamén é certo. A min encargáronme, eles teñan en mente, eu sei que contactaron comigo e quedamos para unha xuntanza para vernos e eles teñan en mente unha proposta, pero eu entre que combinamos e realmente nos vimos, pois se me fun por Superules e dixen, mira, que eu quero escribir isto, non? Entón me dixen, non fai o que queiras. E o mellor de todo é que ao final sí que engancha algo coa proposta inicial deles, non? Pero, por exemplo, no meu caso, a cuestión, por exemplo, animalista, é unha proposta do meu alumnado, non? Porque eu, cando estaba no proceso de escrita, pregunteilles que temas lle preocupaban, por exemplo, non? Que inquedanzas sociais tiñan, así, a un grupo de alumnas coas que tiña así confianza, e os temas que elas me dixeron que eran a súa preocupación vital son os que metín no libro, que eu creo que aí tamén é... Bueno, engancha o mellor que simplemente ti tes unha boa visión de cales son as preocupacións sociais o mellor ou coinciden coas túas, non sei. Sí, eso era o que eu quería dicer, que de alguna maneira tratase de que estamos nadando no mesmo caldo, claro, e entón saen sin que haxa, a pesar de que te encargasen o libro, non te encargaron temática. Non, claro. E penso que é curioso ler dous libros que saen de dúas autoras no mesmo país e en poucos meses, que escreven na mesma ortografía, para dizer todo, e que saen en poucos meses de diferencia, que hai unha certa comunión de ideas ou temas repartidos e tratados. Claro, moitas veces son temas que xa tratáramos antes, non? Eu, cuestión animalista, trateina máis veces, mas o certo é que están aí xuntos e aí expondo iso. Sí, están como en paralelo. Entón, a mí me chamaba a atención, por exemplo, que penso que os dous libros poden ser considerados pola crítica, vamos falar da crítica, non? Como literatura de ideas. Eu imagino que eso pode sair moi facilmente. Tú como levas? Se te clasifican así, como levarías esa etiqueta? É que eu fago literatura de ideas. Claro, é dicir, a miña literatura hai un claro compromiso ético. Para min, eu chamolle compromiso ético. Hai un claro compromiso ético. Eu creo que a literatura
É dicir, as autoras temos unha responsabilidade social e que temos que posicionarnos na escrita. Entón, eu, nese sentido, sí que me posiciono. Creo que nos posicionamos todas e todos, solo que algúns, como se posicionan coas ideas imperantes, pois parece que non o fan, ou con certas ideas que se consideran adecuadas, non, ao momento e ao tal. Pero eu sí que me posiciono, eu escollo o que quero falar e como quero falar. Entón, evidentemente, iso ten consecuencias, pero asumo as consecuencias que ten. Unha delas é que me chamen, pois eso, como di moitas veces, non, ideologizada, moitas veces aparte pasa moito na Lix, que probablemente é algo que acusen, non? Por exemplo, poden acusar a Superules de que é un libro políticamente correcto, pensado para ser bien pensantes e para non sei que, e para ideologizar e educar ben a xuventude. Eu teño moi claro, evidentemente, o que non vou escribir é sobre temas ou desde posicionamentos que eu non defendo. Eu escribo desde onde defendo, non? No, eu teño aí unha atitude diferente. Eu sí recoñezo ser unha persoa, unha muller con compromisos claros e rotundos, mas eu sí que me senta moi mal a crítica de literatura de ideas, porque pareceme que se está dicindo que un texto é doutrinal ou é pouco artístico. Sí que me sinto vulnerável cando se di iso. Non, a min incomódame, o que pasa é que non deixo que iso impida que eu siga traballando así. Non sei como explicalo, non? De todos os xeitos, non sei se é tanto que no proceso de creación que tú coloques o compromiso na mesa, no meu caso, polo menos, vou colocar o compromiso e vou escrever este libro para. Eu non escrevo narrativa para defender unha idea, mas eu son quen son. E ollo o mundo como ollo. E, por tanto, o libro nace así, como se fose probablemente negra, emigrante ilegal, ou pois sairía outros libros diferentes. Bueno, non porque eu non entenda esos compromisos ou non poida empatizar con eles, mas non son a miña biografía, a miña mochila fundamental. Mas sí que cando vexo críticas onde se foca moito sobre a ideoloxía, sí me sinto como censurada. Se falase de o señor X morreu asasinado polo seu mordomo no seu salón azul, entón eso era artístico, porque non pretendía ensinar nada. E se falas de, por exemplo, cuestións de mulleres, entón aí estás... Iso sí que me incomoda. Sí, porque che negan a parte artística, cando ti, é dicir, unha cousa é o compromiso que eu adquire, outra cousa é que non teña ningún tipo de pretensión literaria e non coide os textos e non os traballe e non busque que sonen ben e que, é dicir, eu fago un traballo, eu creo que fago un traballo moi meticuloso, por exemplo, na escolla, non? Da maneira de contar, de como contar, de como escoller vocabulario, que esta palabra é a que ten que quedar aquí e non ali. É dicir, eso non impede que eu este falando dos temas que me interesen ou da maneira que me interesa falar, non? E parece que unha cousa nega a outra moitas veces, cando non é certo. E ao revés, é dicir, polo feito de que un libro sexa absolutamente neutro con respecto ás cuestións fundamentais da vida ou do que sea, non por eso vai ser bo. Quero dicir... Sí. A min, eu tamén renego moito dos autores, que son sobre todo autores que falan de que eles non só fan literatura, non están pensando na mensaxe, que o que interesa é o como. Bueno, home, vai todo xunto no lote, non? Sí. Vai todo xunto no lote, non pode separar a ética da estética, eu creo que van fundidas, é dicir, e eu eso teño moi claro, independentemente de que cando me chamen a doutrinadora, diré, anda, doutrinadora tú. Claro. Que han de facelo, supoño, non? Non sei. Sí, é moi curioso eso de como recibimos o que se nos di, non? Porque eu esta mañá oía unha crítica, bueno, digo oía porque viña por audio, onde dicía Teresa Moure fala desacomplexadamente da enfermidade mental. E aínda que eu agradezo moito, agradezo que se faga unha crítica, que se faga unha reseña, que se lea o libro. Claro, Teresa Moure fala desacomplexadamente da enfermidade mental, vos que entendedes? Que tararí, non? Como que, bueno, aquí desacomplexadamente o conto. E entón, hai sempre ese momento en que cando recibes como é recibido o teu libro, dices, era ficción,
parece que non é biográfico. As mulleres, cando escrevemos, non estamos obrigadas a contar a nosa vida. Os señores nunca lles din eso de que é biográfico. Sí, esa é unha carga que temos as mulleres, que o noso é biografía porque non sabemos escribir se non o vivimos, non sabemos imaginar, non? Eso está máis que estudiado en cuestións feministas e desas, e é unha carga que levamos. Eu lín, pois ahora mesmo non me acordo, eu creo que nunha recensión recente, por exemplo, de Berta Dávila, do dela, do que levou o premio ahora non me vai salir o nome. Ni a mí. Carrusel, o do de Carrusel. E eu lín a recensión, e na recensión se falaba de Berta Dávila como a protagonista. Eu dicía, pero que é un eu narrativo, non é? É dicir, por que dis que ela é a protagonista? Se en ningún momento ela indicou que era unha biografía, nin que era un libro de testemunhas, nin nada diso, pero en canto pos unha primeira persoa, neste caso narrativa, xa se te atribúe que eres ti a autora, e pasa moito menos cos homes, por suposto, ou casi nunca. Non somos biografistas, non por... Non escribimos, está neste libriño que tamén de como conseguir que unha muller non escriba, non? Nos non escribimos, facemos autobiografía, non? E, pois, que llevamos a facer? Por eso estamos comentando, para que quede claro, non? Sí, no, isto non é autobiografía, eu non teño superpoderes. Non teño, non. A mí unha cousa que tamén, o que decías antes de libros en común, eu cando estaba lendo o teu, pasoume algo que eu estive duvidando con Superulex, non? Cando estaba construindo o libro, unha das primeiras ideas que tiven era de combinar os trechos nos que ela contaba, non? Os seus superpoderes, con trechos externos nos que se describiran situacións. E deixar a dúbida nas leitoras de se ela realmente tiña ou non un trastorno, é dicir, que non puideras deducir da narrativa se ela realmente tiña eses superpoderes ou era realmente que sufría un trastorno, non? Ao final decidín que non, que ela iba a ter superpoderes, pero sí que é certo que cando estaba construindo a historia na cabeza e pensando en como darlle forma, sí que pensei nesa posibilidade. E resulta que cando collín o Sopas New Campbell, claro, despois de escribir os Superules, me encontrei con unha situación moi parecida, non? Que é a de encontrarse unha protagonista que narra, unhas personaxes que acompañan e que tes que decidir ti un pouco, non? Se esa persoa realmente, se isto é unha fantasía ou hai unha persoa con un trastorno. Esa eu creo que é outra coincidencia dos dous libros, o de optar pola fantasía, e non sabíamos aínda que ian vir estas épocas duras, onde había que escapar e lanzarse a procurar outros mundos. Mas, claro, no meu caso, a idea dos elefantes, como esas grandes culpas que crecen nos nosos armarios e que deixamos que engorden, que mesmo ás veces cando estiramos fora volven nacer, era para min unha indicación moi clara de que todos estamos loucos. Non é que exista a enfermidade mental e os normais, todos levamos os nosos elefantes e vamos gestionándoos como podemos, non? Probablemente facendo sopa con eles a maior parte das veces. Por iso a mí sí me sorprendía que a leitura final, cando eu coloco como unha brincadeira final, a posibilidade de que a protagonista fose o psiquiatra e fose unha serie de especialistas que a diagnosticasen e sexa esa a leitura, porque eu quería transmitir o contrario. E si encontraba no Superulex ese mesmo xogo entre a nena non sabe, podía ser un resultado da quimioterapia, ter algo raro, ou pode ser resultado de que aí está esa fantástica avó ternamente incutindo a idea de, non se pode contar porque ao mellor non leron, a idea de que ao mellor temos todas superpoderes. Sí, ao mellor sí, quen sabe, non? Eu decidín que sí, que temos todas superpoderes no momento da escrita. Eu iba a preguntar polos elefantes, porque xa saíron, vou aproveitar, xa que non xo din nas recensións, dixo eu, xa estaba no elefante no armario, ora volven para aquí os elefantes outra vez. Que manía lle tes os elefantes, por Dios.
Sí, a verdade é que me empezaron a regalar así elefantes, non? Para ver se se me pasa. Mas eu penso que son magníficos, como para aquí non nos hai, podemos meternos con eles, non? Mas, en este caso sí que había un ciclo. Hai un elefante no armario, hai un pequeno poemario, Sí, o de Ana. Non teño culpa de viver, e aquí se fecha con Sopas Newcastle, fechase para min o ciclo do elefante, que é un ciclo sobre a culpa. E eu pensaba que os outros textos, os textos anteriores, eran moi densos, porque estaban escritos para min, estaban escritos de alguna maneira como psicanálise ou como para botar fora, para desabafar. E entón pedían á leitora un esforzo poético ou de densidade, e entón agora quería burlarme un pouco dos elefantes ou darlle unha visión máis humorística, unha visión máis, bueno, como diferente, non? De carga. Mas, falando desto de ciclos, non? Explícitamente para min os elefantes compuxeron un ciclo, mas no Superúlex, e, bueno, vai ser inevitable que na túa obra posterior sempre fagamos mención, eu sei que hai obras que son en ese sentido unha bendición e tamén unha maldición para as autoras. Eu ainda o vivo como unha bendición, ainda non renego del. Pois, mas sí que hai unha continuidade co Seike e hai fragmentos moi explícitos de certos temas que continúan interesándote e que van seguir interesándote. Sí, que están aí sempre, claro. Sí, sí. E non puiden evitar meter os fuxidos da guerra, por exemplo, non? A ver, que me interesaba metelos, non? Pero porque me interesaba moito conectar. A mí me interesaba que houbera unha conexión entre as dúas xeracións que habitualmente están ausentes, non? Están desprezadas, porque somos unha sociedade adultocéntrica, e a mí me gustaba a conexión entre a xeración das vellas e a xeración das novas, non? Coas personaxes de Clara e da Visarorita. E me interesaba a Visarorita porque eu creo que fose como a transmisora, non? A transmisora de certos coñecementos que senón non lle chegan a xente nova, non? E claro, e son cousas que eu, por exemplo, é o de sempre, que o meu alumnado lle interesa, pero que non encontran quen lle conte, non? E, por exemplo, as historias da guerra lle interesan mogollón. Así, como historias da guerra, dos bisavós, que lle pasou ao meu bisavó cando 36. Entón eu quería metelo aquí tamén para chamar a atención sobre esas cousas. E, sobre todo, feito da importancia que ten de que as mulleres se conten as súas historias, non? Como, por exemplo, bueno, cando pelexan a historia das mulleres que pelexan contra a celulosa, non? É dicir, que é algo que son historias que eu descubrín, eu, como persoa, descubrino, bueno, lendo un libro de Ana Cavada, que é unha pasada, la derrota de... La derrota del porvenir, non. Pero, bueno, en todo caso, é un libro de investigación histórica que conta todas as pequenas loitas e as rebeldías durante o franquismo e que sempre eran protagonizadas no rural por mulleres, non? E como se ignoramos absolutamente. E a mí me interesaba darlle visibilidade tamén a todo ese mundo e esas historias e conectalas. E, claro, eso no fondo non deixa de ser memoria, non deixa de ser Seike, non? A Visa é unha personaxe absolutamente entrañável e, regresando ao tema anterior, existe moita literatura no sistema literario galego, moitos textos que poden tratar os asuntos dos guerrilleiros ou os asuntos desta memoria, mas a maneira en que o fai Susana, en que xa o fixo e que volve facelo aquí, é unha maneira entrañada e feminista, e entón non ten moitos dos, non sei se chamarlle resabios, bueno, un tema pode acabar sendo cansativo se é tratado moitas veces ou parece reiterativo. Con Susana non parece en absoluto reiterativo porque está entrañado en esa outra memoria diferente da memoria da guerra, que é a memoria das mulleres, como unha memoria do cotidiano, como unha memoria do amor, do pasado, do grupo, da tribu. Entón, eu creo que... Mira, a historia dos fuxidos que aparece aquí é literalmente, prácticamente, unha conversa que tiven con unha veciña miña da aldea, despois de ela ler o Seike. Ela leu o Seike, agarroume así de banda un día, indo eu a tirar o lixo, e agarroume e me dixo, mira, lin o libro, por iso digo, eu xa teño asumido que é o libro, xa escribirei 50.000 e ese é o libro. Lin o libro e eu, bueno, xa sei que leches, non? E di, bueno, non é pa tanto. Soltoume así, non é pa tanto. O que contas aí xa vivimos nós. Eu xa o sei. Eu, claro, dixen, mira, xa o sei que...
precisamente por eso escribín, porque como viví moita xente, pero ninguén o conta, pois dixen, bueno, contaré eu, a ver se animan. E me contou tal cual a historia que conto aí, a dos guerrilleiros que lle aparecen na porta da casa e tal e cual, me contou tal cual. Coas mesmas chamada a atención, é dicir, evidentemente eu a mellor transformei algunha cousa porque eu nese sentido escribín de memoria, non? Pero sí que intentei transmitir o relato que ela me fixo, conteino como ela mo relatou. E claro, é unha muller, é unha señora da miña aldea contándome unha historia que aconteceu teóricamente na miña aldea. E a min son esas historias as que me gusta recuperar, claro, e esas memorias as que me gusta contar. Claro, isto viña a conto de que a ética crea unha estética. Claro. É unha maneira de contar totalmente diferente, non só da que podemos encontrar nos tratados de historia, non tamén da memoria, pode dicir rapidamente patriarcal, e podedes matizalo como queirades, da memoria dos factos, do acontecido nas batallas ou do acontecido fora delas. Por iso, por moi ideoloxizadas que sexamos, iso non pode dicirse que de ideas, como sería un ensayo, crea unha estética e penso que está ben que o reivindiquemos. Sí, bueno, eu reivindico aí, sí, sí. Eu quería preguntarte pola pandilla, porque eu creo que unha cousa que a min me chocou cando estaba lendo, quedoume a min esa sensación, pero claro, tamén pode ser o punto de vista da narradora, non? Que non queda moi ben parada as universitarias, as estudantas, aquí non quedan moi ben paradas no teu libro. Non o sei, pero a sensación que me quedou. Este grupo... Ese grupo de universitarias aí... Non pretendía falar dos e as universitarias. Sí, dese grupiño, non. Eu aí quería falar do bando, do grupo. Da forza do grupo, outra conexión, da forza da manada sobre unha presión que pode exercer. Outra conexión é que as protagonistas dos dous libros empezan sendo insociáveis ou tendo problemas coa sociabilidade. E, bueno, no caso da protagonista de Superulex é máis explicável porque ela vende un tratamento médico duro en unha idade complicada para iso. Mas a miña Nadia é absolutamente insociável, non acredita nada no grupo, só acredita en sí mesma. E ela non ten pasado. Ela non pode lembrar nada do seu pasado, entón non pode lembrar nada nin familiar, nin ninguén que lle prestase cariño ou atención. Ela só sabe que o seu día a día é o día a día dunha proletaria, que é un día a día moi duro, ao que ela se ten que enfrentar e que ela non pode confiar en ninguén porque a xente gosta de dicer lugares comunes, dicer as mesmas cousas e ela quer ser auténtica. Iso ten a ver con esa idea da verdade, que ven do elefante no armario, que a mí me obsesiona nesta época de posverdade, onde todo serve, todo vale. Mas, claro, como resultado eu tiña que crear un grupo que, a pesar de que son riquiños e riquiñas, fan todos un pouco o mesmo, son chamados por ela, por Nadia, o coro grego. E de maneira que, cando asumen unha idea, por exemplo, non comer carne animal, todos fan todos o mesmo. E ela sitúase sempre aí con moitas cautelas. Non estaba pensando nos meus estudantes, estaba pensando máis ben en nós. Non estaba pensando nos universitarios. Sí que estaba colocada aí a cuestión de clase, de os mundos teóricos, da abstracción. Podemos permitirnos ter unha conversa sobre se é bo acabar co planeta ou non é bo acabar co planeta, e despois está a vida real. E, claro, esta idea así miña da insociabilidade ou de revisar a insociabilidade foi extraño para min que a continuación de escrever isto pois sucedese o confinamento e chegase esta dificultades, esta falta de espazos, de tempos, esta falta de abrazos, esta falta de sensacións, como se todas as cautelas finalmente son elefantes. Ese medo que podemos ter a que nunca regrese o que agora se chama normalidade e que antes era a vida de sempre. Sí, era a vida, non era a normalidade nin a normalidade. Creo que os dous libros cambian de lectura co confinamento. Bueno, eu creo que me está pasando con moitas lecturas que estou a facer últimamente. Que a reinterpreto despois do confinamento, que me pasou, por exemplo, coa última de Raquel Miragalla tamén, que a lín de outra maneira, porque a lín despois do confinamento. Pero, por exemplo, a min pasoume co meu que, claro, eu entreguei iba a sair cando
non sei, estaba para marzo ou abril, non me acordo, é dicir, quedou en suspenso, pero eu creo que o entreguei en decembro, en xaneiro, e claro, deixeno de banda, non hasta que saíra. E cando retomei para revisións de finais e tal, e eu volvín a ler, dixen, ai, mima, pero aquí eu metín cousas que ahora son, pois iso, son a normalidade cando non o eran, non? Por exemplo, claro, eu ali no patio, a mí fixe moita gracia, porque hai un momento no libro no que hai un compañeiro de escola das Superules que ten que andar con máscara por cuestión de sensibilidade e agora non pinta nada. E realmente pensaba, isto non pinta nada, porque temos que andar todos con máscara. E en cambio, cando eu estaba escribindo o libro, vamos, é que nin pola cabeza se me pasou, non? A idea esta de que tiveramos que andar todas con máscara, non? E eu creo que os dous tamén teñen eso, que pasa tamén co teu, que adquiren máis lecturas ou máis matices coa cuestión esta de... Iso é porque a literatura escreve a vida. Isto é algo que a mí, outro elefante que teño. Normalmente os leitores pensan que todo é biográfico ou tal, pensarán uns ou outros non o pensarán, mas pensan que quen escreve ve a vida e a conta. E non, tú escreves unha cousa e despois pasa. Hai que ter moitísimo cuidado, Pode ser. Eu estou convencida de que pasa. Eu por eso escribín este en positivo, a ver se pasa. Veña. Eu desexo que ese final pase. Sí. A ver se pasara. E unha pregunta que eu non che faría se non fose que estamos soas, non? E entón, existe Superulex? Superules, espero que sí. Sí, eu espero que sí, que exista. Eu xe preguntei nunha das miñas dos meus grupos de alumnado, preguntei que superpoderes tiñan e apareceu un que dixo que el tiña enerxía electricidade estática e que cando tocaban que el lanzaba así como unha enerxía diferente e tal, e dixen, non sei, eu... E tiñan así superpoderes, o meu alumnado ten superpoderes, non sei, así que ten que haber algún que teña xustos de Superulex, Eu creo que o importante de Superules é o que quería escribir, é o revés que lle pasa aquí a Nadia, non? É dicir, a miña pasa de estar soa a acreditar no grupo, non? E acreditar que coa forza do grupo e que era algo que era unha das cousas que quería escribir. Eu quería escribir un libro que animase a loita ou que animase a pelexar polas causas xustas, porque, bueno, nestes 2 últimos anos notei no meu alumnado que era así como que estaba como moi desanimado, non? Con respecto á posibilidade real que temos, o mellor, de mudar as cousas ao noso arredor, non? Que o mellor son conscientes dos problemas que hai e tal, pero non se ven capaces de... ou con poder para facer mudanzas. E eu quería escribir algo que pois eso, que animase, non? E neste sentido, Superules o que descubre que, ao final, o de menos é ter elas superpoderes, que o importante é ter a forza, non? Do grupo e que xuntos xa da igual se ela ten forza ou non ten forza, que merda. Se ten a toda a tropa fandanga esa de arredor, non? Sí, eu creo que eu cando escribo me deixo levar moito polo subconsciente. Quero dicer que se aparece... Podía aparecer unha imaxe, non? Como o elefante. E algo que eu teño que investigar e doulle voltas e entón se o elefante, por exemplo, te leva a que todo o teu grupo, pois non sei se é unha traizón exactamente, mas todo o teu grupo non te está entendendo, eu gosto moito de nese momento, para eso escrevo, escarbar na ferida para que sangre de novo, porque de alguna maneira creo que as artes só están para iso, para que, en lugar de deixar que as heridas se curen, ás veces hai que facelas supurar porque as feridas son exactamente o que somos. E entón o resultado final é impredecible para min. Por iso a veces me sinto incómoda cando se di Teresa quer dicer que non quero dicer nada, simplemente como te posa facer música e a música sai e non eres ti a dona do... Eu síntome moi pouco dona de a donde chega o meu texto. Non no sentido de público, sino de a que lugar vai. Non, pero eu nese sentido pasan o mesmo, É dicir, eu podo planificar o que me dé a gana, pero despois... Eu, por exemplo, neste texto a Visarorita era marxinal. Absolutamente. Era unha personaxe que estaba aí de fundo. Foi adquirindo, por exemplo... espazo e ampliando tal no proceso de escrita. Para min o proceso de escrita é un proceso
absolutamente libre e nese sentido que Sí, te vai levando, non? Que te vai Sí, levando sí, sí. por camiños que ti mesma descoñeces moitas veces. É dicir, que a min é a parte que me gusta moito, ademais. Claro. Me gusta moito planificar a escrita e despois descubrir como esa planificación se desfai e que nem sequera me din conta de que esa planificación se foi a tomar vento. Non? E despois comparar, non? Eu quería facer isto, mira o que me saiu. Non? Nese Sí, sentido, por eso, pero a mí ao final vaiseme moito das más no sentido de eu quería, decías hai un momento, quería transmitir un final positivo. sí, eu aí sí que aí o é máis, Si é negativo, tiven bloqueada a escrita porque non me salía o final positivo, non se me ocurría que final positivo, decir, en positivo, iso, que non fose, pero eu sí que quería un final no que saíse gañando superules, sí que o quería, porque necesitaba, a min facíame falta poñerlle aí unha e é certo que tiven que o final foi unha das cousas que máis me costou, porque decía, e agora que pode facer para que lle salga ben con todo o que ten así a contra, non? É dicir, dicía, isto vai ser complicado, e pelexei, para que saíra, porque me saían outros finais, pero eu quería eso sí que o pelexei. Pero creo que, bueno, que tamén ás veces hai que impoñerse o que quere o libro, para algo eres autora e o vas a asinar, non? No, pois non. Eu gosto moito do sí. contrario, de que, bon, si temos que ficar tristes ou, pois é así. Este concerto sou así, desta maneira. Sí. Eu non, ves? Bon, encontramos alguna diferencia. Vas ser feliz. Ben, porque eran todo similitudes, non? Non podía ser. Claro, non pode ser, senón serían os mesmos libros. Claro, se no cuarto de inverno, que? Ao final, o que estou dicindo, a mí me costan os finais, non? E teño sempre a sensación de que os finais son o que, bueno, isto non é captatio benevolentia, é dicir, é que ás veces teño a sensación de que os finais é o que máis me custa e o que máis me costa pechar. Que che pasa a ti cos finais? Te pasa o mesmo ou non? Onte conteille ao meu fillo unha cousa, agora vou a contar aquí. Eu, cando era pequena, iba con un colexio en que a profesora nos mandaba todas as semanas unha redacción. E eu creo que era a única que facía todas as semanas a redacción, así que, porque me gustaba escrever. E eu lía a miña nai, nada leitora, e miña nai sempre decía, matáchela. E era porque parece ser que a ela lle estaba gustando a historia e sempre, claro, me cansaba e acababa moi rápido. E isto sempre está aí, cando estou escrevendo, como hai moita presión polo final, cando en realidade a mí o que me interesa dos libros é o comezo, porque no comezo é cando colles a leitora pola solapa, cando lle dis, ven pa aquí, hai millóns de libros no mundo e millóns de series en Netflix e millóns de lugares por onde pasear, ven pa aquí e lé. Entón, no comezo te xogas todo. E ao final é como a tentación de deixa aberto, deixa que flúa, non te deixes, non ames tanto os teus personaxes, xa están mortos, xa chegamos ao final. Además, a mí sempre me saen tochos longos, menos esta vez, non? Sempre son tochos longos, é como, xa levas 300 páxinas, por favor, deixa-os ir. E entón teño unha relación extraña cos finais, tamén penso, porque sei que tendo a matalos. Non, é que mira, eu vou a clase a pandeireta e o profe sempre nos di o mesmo. É dicir, controlade o tono e, bueno, é dicir, o afine e o tono e o tal, o principio e o final, no medio dá igual. Claro, cando nos berra mellor por estar cantando mal ou o que sea, non di, o medio importa menos, que a xente non se vai fixar, a xente vai se quedar co principio e co final. E claro, a min eso, ao final, o aplico tamén aos libros, e digo, porras, este final non sei eu se será o que lles guste, se non será o que lles guste, e xa digo, sempre me acabo bloqueando en como pechar os libros. E ás veces non estou moi segura de si quedaron así. E antes, por exemplo, falabas, cando falaches, non, de que quixetes meter un final ou unha brincadeira e tal e cual, e por eso te preguntaba polo final, non, de se os pensas moito, de se non os pensas, de... Sí, que eu pensei moito, e podía ter aparecido sin ese final. O final para min era indicativo de que a loucura convive con nosco, que é algo que, bueno, eu traballo sempre con iso, aparecen moitas veces
psicólogas, psiquiatras, doenzas mentais, teño traballado con síndromes de Dióxenes, sempre me interesa esa parte escura da mente, mas non exactamente porque pense que eu estexa do outro lado. Penso que estamos todos con un pé en cada lado ou que non existen os lados, non? E entón, claro, cando eu coloco esa última páxina ou dúas últimas páxinas é como para facer pensar que isto aconteceu antes, hai anos, e agora, anos despois, a protagonista olla para aquilo. E é un convite a leitora, olla para ti. Mas, non sei se é o final... Se ao final era o único final que eu podía facer para asesinar os elefantes de vez, para que non sigan rondando por aí e non aparezan máis. Porque para min os elefantes teñen esa carga de culpa e hai que redimirse das culpas, non? Que tamén é unha mensaxe feminista potente, non? Porque tendemos moito a remoer e remoer no feito. Veña, elefantes fora. O título teu. O título. Claro, porque se tú vas matar elefantes, que faz? A ti te empezan a nacer elefantes normales, que podes facer? Non podes facer nada, porque son os paquidermos inmensos, non podes tiralos ao lixo. Só poderías facer sopa. E se comercializas a sopa, os vas sacando fora. E entón, claro, isto xa me atraíu a sopas New Campbell, porque foron todo un suposto invento da modernización e desa sociedade da hipocresía que eu quería criticar. Mesmo a reinterpretación de Warhol era unha reinterpretación das sopas New Campbell no sentido de que xa non existían clases sociais, de que xa estaba iso completamente superado e que o pop podía demostrar que chegáramos á felicidade. E, finalmente, os meus elefantes son tristes. Son moi tristes. Entón, hai que... Son New Campbell. Se alguna vez se comercializa sopa de elefante, probade a comela, xa veredes o que pasa. É correuda. Non necesariamente. A maior parte da xente vive moi a gusto cos seus elefantes. Ese é o asunto. E a maior parte da xente, a pesar de o que supoñen, a pesar de que son animais voraces e sempre queren máis erva, a maior parte da xente, especialmente os homes, gustan moito de darlles de comer. A mí me flipa a capacidade de desenvolver un libro inteiro cunha súa metáfora, non? Que é a do elefante que come culpas. E ser capaz de escribir todo un libro con iso, quero dicir. A mí me flipa, é verdade, en serio. E aparte, claro, ao principio eu vexo perfectamente os elefantes comendo culpas e engordando, non? Pero eu creo que eu mesma non sería capaz de levala a dar construído unha historia con iso. E creo que iso tamén é outra característica deste momento da literatura, que xa non acreditamos moito nin en xéneros nin en tipos. Eu isto sempre o dixen desde o comezo, que eu ia utilizar sempre materiais moi variados. Neste caso non é só material narrativo, mas outras veces gosto de que haxa material estilo ensayo, ou estilo email, ou estilo poema, ou estilo... E tamén é aplicable ao teu caso no sentido de que de entrada é moi facilmente clasificável o Superulex como literatura xuvenil. Mas literatura xuvenil pode interesar para vender, por exemplo, vender un produto. Non quere dicer que non sexa literatura para adultas, sempre se defendeu esa posibilidade, non? Mas na mente das leitoras moitas veces aínda son compartimentos estanco, non? E eu creo que esa versatilidade de xéneros, por exemplo, no meu caso, narrar a partir de algo que sería un poema, unha imaxe, ou narrar fora dos cánones, digamos, editoriais, de xénero editorial, tamén é unha característica que se nos nota a nós, pero que é unha característica do noso tempo, polo menos da escrita de mulleres no noso tempo. Sí, bueno, en xeral, sí, claro. Nos cargamos todo. E iso está moi ben. Sí. Non sei como vamos de tempo, se temos que... Non, ainda temos, para falar, se queres. Non sei se alguén do público quer comentar algo, preguntar algo.
Nada. Un mundo silencioso. Temos aí unha cousa... E da fantasía, non falamos da fantasía, non? De que pasa con a literatura fantástica? A min, cando me encargaron o libro, dixen, mira, que eu non leo fantasía, ni Dixeches leo... tú? Sí, dixenlle, mira, non leo fantasía, ni me gusta, sequera. Ni me gusta, non é algo que me... E dixeme, bueno, eu que sei, mira algo. E eu creo que encardinei moito, a min gustame, pois o mellor foi o que, e nos dous eu creo que hai o mesmo, non? Que está moi inserido na vida cotidiana. Entón, claro, non é fantasía, non? É dicir, eu unha persoa que leo o libro, por exemplo, desde o principio me dixo que pensaba que era que a Bisa Lorita tiña demencia e que a neta lle facía caso. Sabes, intentou encardinalo no mundo real, non? Así eu xuroche que, bueno, hasta o final, casi, pensaba que era eso, que a vella tiña unha demencia, un Alzheimer, algo así, e entón que a neta facía todo por facerlle caso. Decir, intentou colocalo na realidade, non? E iso, a min gústame nese sentido, pois, esa fantasía que nos acompaña, non? Sí. Que a temos así, pois eso. Hai un tipo de literatura que eu chamo de aeroporto, non? Creo que así nos entendemos todas, pero que marca moitos dictámenes do que pode ser nos sistemas normais, non no noso que é anómalo, marca un pouco que tendencia ou que moi lido no sentido de bestseller ou non, no sentido tamén de moi apreciado pola crítica. E digamos que esa literatura de aeroporto desde hai décadas desplazou completamente a fantasía. Tende a ser cousas que só te poden pasar a ti, como ser real. E, bueno, a historia da literatura é unha historia de fantasía, así que non deberías ser considerado como menor, secundario ou... Temos todas as papeletas para ser secundarias, Ai, sí, de verdade. Son dos libros son de mulleres, son de fantasía, son de arredemo. Non vamos vender nada, Andrea? Pois non sei eu, Temos todas, estamos todas aí, non sei eu. Sí, supoño que tamén son, pero ao mesmo tempo son mundos que teñen o seu público super fiel. Os da fantasía, non? O que pasa que igual isto non sei eu si... Os da fantasía nese sentido astronáutico. Claro, por eso iba por aí, que a min esa que non me chama moito, non? Non sei eu se non seremos tamén traidoras, non? Para a xente da fantasía. Sí, probablemente. Pois sí, non? Que eu que sei. Bueno, que xa se verá, non? Pero en todo caso sí que é certo que os dous libros o que fan é insertar a fantasía no cotidiano, sin termos falado antes. Eso. Porque, outra vez... Sin que non lo encargasen. E nese sentido, bueno, eu cando fixen o Lin o teu tamén vin ese paralelo, non? De, ostras, outra que ponga unha a vivir simplemente co elefante aí pejado, non? Igual que eu a puxen a vivir a ela, pois coa capa ao lombo, non? E o poder ao lombo. E dixen, pois serán esa é a nosa maneira de ver a fantasía, non? Sí. A min era algo que me gustaba, que é un señor que non volvín a ler, porque eu as lecturas casi da adolescencia moitas non as volvín a retomar por si acaso, moitas delas. Pero algo que me gustaba moitísimo dos contos de Cortázar, que os contos de Cortázar sempre era non unha vida absolutamente normal e de repente pasaba algo fantástico, non? A señora que vomitaba coellos, o señor que vomitaba coellos todos os días e tiña que convivir, non? Con iso, bueno, un pouco o rollo de Kafka tamén, non? Que ti estás facendo a túa vida e de repente apareces feito cascuda. E a mellor me interesa máis ese tipo de fantasía, non? Que esta outra, que realmente constroi mundos paralelos ou mundos alternativos ao noso. A min gústame, pois... Sí, estaría máis vinculada, non? Ao realismo máxico, ou a maneira galega do realismo máxico, por exemplo, de non fronteiras entre a vida e a morte. Eu estaba pensando, non pasa neste texto, mas sí no outro texto que eu escribí, que unha persoa pon o
o prato, e os talleres, o vaso, alguén que está morto, mas si continúa morto, mas hai que poñerlle todos os días, porque é unha maneira moi, ese estilo de detalles que ás veces en outras tradicións resultan ásperos ou demasiado sorprendentes E aquí non o son máxicos, tanto, e sí. aquí nos parece bastante normal. Nos parecían, non? Eu creo que xa, claro, que vai un pouco coa desaparición tamén de toda a tradición popular, tamén vai desaparecendo esa concepción da... Sí, popular e tamén dos cunqueiro, si temos ese estilo de elemento máxico. Sí, pero eu, por exemplo, eso vivía o de pequena. Quero decir, eu acórdome na escola de contarme unha amiga pois que estivera 3 noites petándolle unha peja na xanela e morreu a avoa, e foi por iso, porque era un aviso de que iba a morrer a avoa, porque viñan os avisos, sabes, eu esas cousas de pequena vivías como parte da vida cotidiana, non mas contaban, eu non sabía se crelas ou non, pero a min ao meu arredor contábanse e falábanse, e o que me refiro que eso realmente é algo que se está a perder, non estamos totalmente xa desconectadas desa tradición, entón supoño que tamén se perderá o mellor esa maneira de... Non o sei, eu espero que non, pero... que a mí me gusta eses elementos, pero creo que é un risco que estamos vivindo tamén coa perda do que é a cultura tradicional, non? Sí, por eso decía o da literatura de aeroporto, non? A sensación de que o que se escreve, o que é literario, é eso aséptico que chega noutras linguas, noutras vías, diferente á nosa maneira peculiar de contar. Que eu creo que é máis interesante. Outra vez estamos na reivindicación. Si es que non saímos, non podíamos facer algo así normalito. Non sei. Nada, non vos animades, nada, non. Xeren, dinos algo, por Dios. O meu título. Creo que este é o meu título máis facilón de todos, porque eu sei que delle voltas e tal, Superulex. Bueno, Ulex Europeans é o nome do toxo. O nome científico do toxo, e claro, Superulex é a rapariga toxo. E xa lle quedou aí o su de Superulex. E a verdade é que non lle dimos máis voltas ao título, non... As editoras xa lles gustaba tanto Superules que xa non lle din... Eu iba a darlle voltas, porque son así de darlle moita volta ao título e reviralo e tal, e a mí parecíame tan transparente que decía, pero es que Superules que é a historia de Superules, hai que... Non, deixa así. E, bueno, pois quedou así. Sí. Como? Eu quería poñerlle aí 50 apéndices ao título. Claro que eso despois, bueno, ti o sabes, porque eu sei que tamén nos iba a chamar Seike, pero quero dicir que eu creo que o que peor fajo é titular. E sempre tardo moito en dar co título, é dicir, os primeiros arquivos que teño dos libros, que sempre lles poño un título, cando ao mellor pasado tempo vou mirar o primeiro arquivo, digo, ai, mi má, que título lle tiña, sabes? Dice, pero como poden poñerlle ese título? Pois aquí igual. Pero Superules foi Superules desde o principio, despois variou, e despois volveu aos Superules. Variou o título, pero non variou de nome... Non, variou o título, claro, Superules sempre foi... Non, Superules xa naceu antes do libro, entón non ten así... Era contar a historia de Superules, a idea do libro, entón non había máis. Outra cousa non, pero o nome non variaba. Bom, pois se o público non nos pregunta nada... Pois acabamos. Cumplimos agora, Somos cumplidoriñas, Sí. Pois que teñades boas leituras. Máis libros, máis Élic, máis libros, máis Cuarto de Inverno, máis públicos maravillosos. Obrigadísima. Igualmente.